Hoxe en día os libros colleron o peor e o mellor do capitalismo. Vaya, vaya rollo que estou... como comezo xa, eh? Sí, sí, Quero dicirse, porque, ver. porque... estamos acostumados a coller un libro e que xa nos den masticado na contracuberta o que ven, o que ven que no que ven interior. Este libro tiñanos a María e a min. Un pouco intrigados. <laughs> un pouco intrigados porque eh, detrás, na, nova, na segunda novela de Ramón Nicolás, en Lápiz sí, na, noite, na Noite, non ven un resumo, ven Eh... Bueno, si sí nos falaba un pouco de que iba, pero Xusto. pero digamos que nos fala únicamente do tema, pero non como se vai desenvolver. E, efectivamente. <laughs> entón non sabíamos moi ben de que ia o libro e estábamos os dous. Non sabíamos tampouco porque acaba de chegar. Porque acaba Llegamos de chegar, o tempo non podemos lélo, se non Son, lelo, son un... novidades e entón non sabíamos por por iso. Pero entre os dous ao final eh, chegamos, que sabes ti? A ver, eu O, o libro do, um, fala un pouco tanto da dictadura franquista aquí mm. como da dictadura que houve en, en Arxentina entre 1973 e 1986. Todo isto o dicía, 19... ou do principio, uh -huh. porque o que deberíamos de facer todos nós cando é sentarse, o que fixemos nos dous, é o libro. Miralo con calma. Míralo. con calma, que nas librarías non chevo tan foda. eh? Ni tampouco te, lo... eh, sí, no... te vas a poñer a ler... que eh? igual o pensa, pero Si, a xente ten como medo, e ainda... E tampouco te vas a poñer a ler o libro, porque o libro leva tempo, e tampouco vas pasar cinco horas ou cinco horas. Non, pero eh, simplemente, collendo, pois, pues, colles o principio, miras un pouco polo medio, e xa sacas unha idea, que foi o que nos pasou a nos neste caso. Efectivamente. Eu empecéi lendo eh, o principio. E eu busquei porque dixen, ten que haber algún, algún momento no libro nexto, sen, sen sí. en meterse moito en profundidades, no que nos explique de que vai. Uh -huh. E non fala das dúas dictaduras... Claro, o libro comeza cando alguén de aquí, Chega a Bos Aires e uh -huh. coincide, chega un sábado a noite e o domingo pola mañán diríxese á Casa Rosada, que é a zona así máis céntrica, e alí estánse preparando para unha concentración. E esa concentración son dous kilómetros que van a unir eh, o estadio do River Plate, que sí. é onde se celebrou o Mundial do 78. Efectivamente, que aí é onde nos conta onde nos situa no tempo, porque eh, 30 anos an antes, 30 anos, antes foi cando se celebrou o Mundial. Entón estamos no ano 2008. A 2 km de ese estadio había un dos maiores centros de tortura, da dictadura, uh -huh. e entón esa concentración é eh, para unir eses 2 km eh, en, en protesta e en, y en reivindicación de memoria, porque en aquel momento eh, o, o Mundial celebrouse en Argentina para tapar todo iso que estaba pasando, de secuestros, torturas, desaparicións... Bueno, a argentina fora... Eh, por eso, pues, que dictadura pues, terrible. O, que, o que fixeron foi celebrar ese mundial, a cam, según, según a novela, a cambio da liberación de alguén, celebrar ese mundial como xeito de tapar todo o que estaba pasando, non? E aquí ti. Cando hai fútbol, sabes que cando hai fútbol El aquí sí, é o primeiro. <laughs> sí. Eh eh tamén o, o aparte que eu investiguei do do libro de Ramón Nicolás de lápis na noite, como dicíamos, está situada no ano 2008 e eh de fondo conta a historia de Ramiro que que marchara de Vigo no momento da dictadura da dictadura franquista. E, eh, eso, no ano 2008, o seu sobrinho, vai alá que ese home que sae do hotel, que falla viaxe, buscando un pouco os pasos do seu, do seu tío. Por eso confronta as dúas dictaduras, a franquista e o seu okay. tío deixou Marchou uns escritos... Marchou da dictadura franquista para ir caer... Adives do Argentina. Argentina, efectivamente. E o seu tío, este este señor este Ramiro, eh que xa morre, xa está morto cando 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 apareceu o sobrinho alá en Argentina, pois eh nos últimos tempos gravaron as cintas que despois pasou a papel, bueno, e e no que confesa no que fala da da súa experiencia, pero como como todo, isto é a primeira ollada que lle pode botar alguén a un libro e que eh, o que che fai se é un libro como este traballo de Ramón Nicolás é apetecer querer ler todo. Claro, porque realmente non acabamos de contar nada que non pudera ser o arranque de 3000 eh, novelas. O que pasa que grazas ao talento de Ramón Nicolás, que ademais é un gran crítico <laughs> e un gran estudoso dos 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 grandes tamén sí, autores, autores galegos, galegos, traductor e demais, <laughs> pois pues, nesta segunda novela, pois pues, grazas a a ao seu talento con ese arranque, pois pues, nos contar e vaino pois pues, iso facer, eh, supoño que algún paralelismo entre entre as dúas, entre as dúas <laughs> dictaduras Ramón Nicolás, da Pisnal. ¿no? Thank you